Máis de 2 semanas de espera nos talleres de coches na comarca. A falta de man de obra e a escaseza de pezas retarda unha atención cada vez maior, xa que os propietarios acoden máis que nunca para alongar a vida dos seus vehículos. Cada vez son máis longas as listas de espera nos talleres mecánicos e hai un porqué. Foi debido porque cada día a xente está reparando máis os coches antigos e cada vez hai menos talleres, menos servicio para prestarlle a xente. Pola falta de profesionais, os propietarios de coches apostan cada vez máis por arranxar os seus actuais vehículos en vez de mercar un novo. É máis barato reparar o teu coche vello que comprarte un novo. Influye os precios, a diversidade de mercado que hai para un coche novo, en general esa tendencia é esa últimamente. E hai de todo, temos o de toda a vida, que é mecánica rápida, e despois cada vez estáse reparando máis mecánica pesada, embragues, reparacións de caixas de cambios, etc. Debido a isto, a media de anos de vida útil dos coches estase a incrementar. Ahora, entre 13 e 15 anos. Aí sí que sobre problemas de feito a ITV cada vez está máis especializada e se fijan máis nos detalles dos coches. Xa que os condutores e propietarios non cambian de coche con tanta facilidade como hai uns anos. Ahora repárense máis coches que antigamente non se reparaban e antigamente cambiabas o coche antes de facer unha reparación tan costosa. O gran volume de traballo é unha das causas de que haxa lista de espera nos talleres, pero non é a única. A man de obra está moi escasa, costa moito traballo reemplazala. Hai formacións específicas de mecánica que nos casos da comarca están a ter unha gran demanda, pero é un oficio que na actualidade conta con numerosas ofertas laborais, polo que algúns optan por outros sectores, o que fai que siga habendo postos libres nos talleres.